Moi boas, bo día. Comenzamos xa coa conversa número 12 ou 13, xa perdín a conta, porque levamos aproximadamente un ano con Celta Sen Filtro. Por aquí pasaron persoas diversas, dos distintos ámbitos da cultura, da sociedade, do país en xeral. Seguirán vindo máis persoas. E, bueno, hoxe temos unha convidada moi especial, que ademais é unha persoa moi simpática, pero que aparte é unha grandísima artista de Fene, na zona de Ferrol, e o seu nome é Carme Romero. Creo que vin por aí en algún lado que tamén se fai chamar nas redes sociais Carme das Zocas, ou algo así. Bo día. Por miña boa. Hola, bo día. Moi ben. Bueno, pois, de alguna maneira, eu, que son un profano en todo isto da escultura e da cerámica, ainda que disfruto como tantas persoas, non, de todo tipo de manifestacións artísticas. Sin embargo, pareceume, desde o principio, moi atractivo o tipo de cerámica que aprendí inicialmente, como hai 30 anos, a visionar, digamos que esta parte, non, de entre escultura cerámica ou algo así, a través dun artista, tamén dali da zona, que é Francisco Pérez Porto, con unha estatua, ademais, moi simbólica, porque onte foi o día 12 de agosto, que se celebra o tema de Moncho Reboiras, non? Sí. E neste caso era unha escultura dedicada a un mártir que era Alexandre Bóveda e que está instalada na Coruña, pero que ao principio tuvo seus problemas para ser instalada. E daquela escultura, depois conocín outras, a Pardela e todo aquilo, pois foi un pouco o que me chamou a curiosidade. E uns meses ou un ano aí atrás, quería encargar unha peciña pequena, unha plaquiña, non, para a casa onde vivo, que ten un nome que se chama Casa da Americana, e dixen, a quen lla vou encargar? Pois a Carme Romero, e a partir de aí, pois, un pouco empecé a seguir un pouco a súa traxectoria, cousas que fai, e a parte do que me ten contado, mesmo agora hai un anaquiño, non? Bueno, ti como te iniciaxe en isto? Como se inicia en este tipo de cousas da cerámica? Como foi isto? A ver, toda a vida fun moi inqueda. E entón experimentei pintaba pedras, facía moitas cousas. Pero daquela, antes da cerámica, o que pintaba con óleo, acuarelas, o retrato non se me daba mal, pero como que non achaba eu a maneira de que me saíse o meu, non? Sí. E cando tuve a pequena, a Candela, no 99, no século pasado, xa, Sí. pois había o padriño dunha compañeira de Candela, que era pequeniña, daba clases de cerámica ali nun barrio, porque eu vivía daquela en Madrid, e no barrio de Hortaleza. E entón me invitou a ir ao taller, e entón eu dixen, pois todo redondo, pensaba daquela, que era como a olería, a alfarería, que era todo no torno, non? É que o primeiro que pensas, cando se fala de cerámica, é en eso, é inevitable, non? Sí, pero logo hai outra maneira de facer escultura e de traballar o barro. E entón, cando empecé, xa che comentei antes, dixen, empecé a traballar e digo, non falo, que gusto, que relax. E entón empecé a aprender, facendo un pouco de todo, como sempre, cos petroglifos, coas nosas cousas. E logo xa, este amigo Gary se foi para Ibiza, que é arqueólogo, e me quedei eu dando clases no taller, e un pouco aprendíamos un pouco de todos, fun algún curso de esmaltes, corda seca, e empecé a traballar desa maneira. Instintivamente eu xa traballaba cerámica oca. Que é iso da cerámica oca? Que diferencia hai? Bueno, cerámica oca, que fai digamos, cunha ola, xa se ve que é oca, pero digo, na escultura que... Porque un imagina, faz unha escultura, e a escultura é, como decir, como un rollo de pedra, ti xuntas barro, e depois vas lle dando forma, pero macizo, non? Claro, pero eso é a diferenza que hai coa cerámica de outras manifestacións artísticas, outra maneira de traballar. A pedra ou a madeira é unha materia e o aire rodea esa materia. Entón ti traballas quitando a madeira ou a pedra, ou con un cincel vas escarbando aí, non? A cerámica é todo o contrario. Ti imagínate, por exemplo, no torno, ti faz unha peza, empezas con pello ou baleiras e o vas creando. Imagínate un tubo.
non? Entonces ti o vas baleirando, subes a peza e deixas un tubo. Pois se ese tubo que ten unha base, ti o pechas logo, deixas secar un poquinho e o pechas, o aire queda dentro. Entón o aire fai unha resistencia que fai que non se derrube cando ti golpeas. Entón, tanto Francisco como eu traballamos cun pau. A sensación é o contrario, non? Claro. Os que non sabemos, dice, petas se pode romper. Non, porque o aire está dentro. Se non estuvera perfectamente pechada a peza, ti facías así e entón non ten cancela, eso vai cara dentro e non controlas o... Bueno, hai que controlar, xa non podes pegar un mazazo aí. Pero todo o que vas metendo, tes que abstraerte bastante e pensar en algo tridimensional. Entón, ti cando golpeas cara dentro, sabes que o que golpeas cara dentro, se ti estás aquí e golpeas aquí, sabes que isto che vai quedar cun relevo. O sea, tens que ter claro onde tens que golpear para ir creando... O sea, no fondo ir moldeando o aire desde o barro. Claro. Eu, de feito, cando aprendín, eu xa as mulleres mariñas que traballei en Madrid xa as iba como creando hasta que facía, pegando cachos de barro, hasta que facía algo oco e logo traballaba. Eso facía instintivamente, pero no curso que din con Francisco, o último que se dou no Centraz, que agora xa non hai... Sí, alá en Lugo, non? Xa non hai escola de cerámica ali, pecharon todo. E cando fun a ese curso, aprendín o dos tubos, que Francisco, tes un tubo, imagínate, de plástico, un tubo mesmo, ou un cono, que pode ser de madeira, unha forma, estiras planchas de barro dun grosor, máis menos así, para que teñan consistencia, e logo ti esa base que tes, a rodeas de barro. Con esa placa cubres e pechas por arriba e por abaixo, golpeando. Quitas o tubo de dentro, pechas, e entón xa che queda un tubo oco, ou un cono, por exemplo, para facer un mallo. Por iso das formas, non? Que son tan características, non? Claro. Como tirando casi a redondo, non? É que é redondo, a cerámica é redonda. Claro. Pero digo, incluso as formas, as salientes, as caras, o marcar... Claro que un identifica... Bueno, eu non o sei, eu tampouco sei cantos artistas hai desto, nin cantos non, pero casi identifico visualmente as túas esculturas xa directamente contigo, como se fora un estilo propio, non? Claro, porque nosotros traballamos os dous desa maneira. Claro, non hai moitos máis que traballan así. Non. O sea que... A xente, normalmente, cando fai unha peza grande, o que fai é, normalmente, habrá, tampouco conozo a todo o mundo, pero é do que conozo, fan un pello de barro e entón van pegando, modelando, quitando, como fan coa madeira, quitan, e logo o que fan é baleiralo por dentro. Ou lle poñen unha base de algo que se vai a queimar, que logo no forno se queima, cando hai que cocer, tampouco podes meter moita cousa dentro, porque logo se pode sair por donde non queres. É curioso. E é curioso, por eso se traballa en redondo. E eu, cando me enseñou Francisco esa maneira, Francisco sempre traballou só. De feito, en Sargadelos, cando empezou en Sargadelos, Isaac le fixo un taller para él e ele traballaba só. Eu só vin traballar unha vez. E cando aprendín desa maneira, eu, cando quixen sacar os volúmenes e me enseñou co pau, eu, por exemplo, o mallo que teño, que é un mallo todo cheo de esculturas de mulleres, non? Eu ese mallo non hai nada pegado, eu non pego nada. Todo fago con pau... É increíble, porque ves as esculturas, parece increíble que podas modular eso con un pau, o sea, dando de golpes. Con pau, e logo, cando xa tes a estrutura feita, o boceto feito da figura, entón xa usas os paus redondos, ou non sei que se traballa, se vai xuntando barro segundo. A técnica que parece un pouco increíble. É bonita, é moi bonito traballar así. Canto che leva a facer unha peza, por exemplo? Claro, pero digamos unha peza non demasiado complexa, unha peza pequena. A ver, eu as figuras que fago, que ben sabes que fago as figuras dos homes cargando o monte, ou as figuras estas, pois ao mellor... Moitas figuras de mulleres, por exemplo, unha figura dunha muller. Dunha pandereteira, pois fago un tubo, a cabeza normalmente a fago aparte, porque senón é peligroso polo empezar a golpear, entón o que fago é facer a cabeza primeiro, oca,
e logo xa fago o corpo, xa introduzo e xa empezo a traballar o corpo. Entón, traballo, lle dou forma aquí, golpeo para dar forma aos brazos. Si, por exemplo, leva unha pandeireta, non pode ir moi separada, porque separo o cacho de barro, poño a má de maneira que poda... E as cores, porque ese é como un esmalte brillante, parece, non? Ou non, pode ser tamén... Engobe. Hai unha maneira de decorar, que engobe, que é barro coloreado, que se pode cocer en monococción. Ti ao mesmo tempo, ainda que non este cocida a peza, cando está seca podes decorar con engobe e cocer e vai todo dunha vez. Se logo quixeses darlle brilo, esa peza a bañas con baño transparente, con un esmalte transparente, que son cristais que funden a unha temperatura, a volves a cacer e quedaría con brilo. Ou hai esmaltes sós. E as cores tamén, como consigues unhas cores e outras? Eso xa veñen previas, non? Si, ou mezclas, podes mezclar os esmaltes. Como se fora a pintura, non? A diferenza é que ti, cando estás pintando un óleo con acuarela, ti ves as cores que estás a pintar. Aquí, por exemplo, imagínate o azul cobalto, cando estás decorando é lila. E cando seca queda rosa clarito. Tens que ter un pouco de abstracción tamén para saber que cores estás a pintar e cales son os reais, non o que estás pintando de verdade. Para a xente que está vendo isto, que vai a ver a posterior nas redes sociais, eu convido, para que vos fagades unha idea, que non coñeza a Carmen, a que visitades as súas redes sociais, que veñen ali figuras, e un xa, polo menos, se fai unha idea xeral, non? Así, un pouco do traballo dela. Ti, aparte de facer escultura, desas esculturas tes feito numerosas exposicións. Si, meigas, sabias e mulleres boas. Claro. E despois, aparte vendes pezas tamén por encarga, quero dicir que ti traballas tamén en función un pouco do que che van pedindo, non? Bueno, eu teño unha proba que eu lle encarguei unha placa, vino outra placa moi parecida, eu creo que debiche de facer ti, porque tuvo que ser así, no museo aquel de Esmelle, ali na entrada, incluso coas cores moi parecidas tamén. E, bueno, que os seivades, que podedes encargarlle pezas que sempre terá unha peza original única, non? Feita para... Eu sempre digo, bueno, ao mellor, sin respetando os andadelos e todo, pero nos morreremos e a peza dos andadelos igual a venden por Wallapop. Bueno, coa deriva que está collendo os andadelos non sabemos o que pode pasar. Se as túas fillas teñen unha peza túa, de ti mesmo, esa peza vai pasar a unha xeneración e a outra. Calquer peza artística exclusiva ten un valor especial, xa máis a do económico. Claro, é así. Unha pregunta, un artista, escultor de cerámica, en Galicia, porque aparte ti falas moitas veces de cerámica galega, o sea, feita en Galicia e con temática do país. Ti identificas eso con, por exemplo, estabas falando antes de pandereteiras, estabas falando de mulleres mariñas, ou redeiras, ou non sei, todo isto. Intentas transmitir coa túa obra algún tipo de identidade, non? Co país. É que é o meu. Ti crees, claro. Ti cando vas a un sitio e queres ver algo, comprar algo de arte, ou o que sexa, ti se gusta o que hai nese país, e aquí é o mesmo. E eu o que intento coas pezas, co de meigas, sabes, e mulleres boas, as pezas que ademais non están á venda, eu as concedín a nivel divulgativo, son para contar o noso, que ademais, por desgraza, somos uns grandes descoñecedores da nosa cultura. A xente non sabe as nosas lendas, somos un pouco desleixados nisso. E despois eu vexo tamén que tes unha preocupación ou unha sensibilidade con cousas que están acontecendo. Aí atrás, víache que poñías algo nas redes sobre o tema dos incendios, aí atrás, non, hai pouco, hoxe mesmo, creo, sobre o tema dos incendios, o asunto dos eucaliptos, o de Altri, que temos aquí un cartel un pouco para tamén reivindicar que o Altri pode ser nefasto para este país. O tema da sensibilidade, que tamén está aí co tema de Palestina. Entón se ve que eres unha muller comprometida co que te rodea. Porque ti crees que a arte ten que ter por necesidade un compromiso?
Claro, que ti o que vives e o que che fai sentir determinadas cousas ten que sair por algún lado. Eu, de feito, a peza que teño un pouco é unha metáfora do que para min é Galicia nestes momentos. Foi un día que levei a Candela a miña filla, fomos ao mosteiro de Moncero e íbamos, pois que parece que xa nos acostumamos a eso. Bueno, eu non me acostumo, me cabreo sempre. Incluso agora cando vou a Lugo e vexo eucaliptos por medio do noso monte é que non podo resistirlo. E íbamos nun túnel. Vamos en túneles, porque os eucaliptos son como muros que non nos deixan ver nada. E de súpeto apareceu toda unha explosión de verdes, porque había un rueiro de casas, e entón pensei, pois teño que facer unha peza que simbolice un pouco isto. E entón o que se me ocurriu foi facer un tubo redondo, dunha altura, que está pola parte de fora pintado como se foran mistos, pero son eucaliptos, e na parte de abaixo son como unha cárcere, e ese monocolor que temos de verde... Sí, verde, sí. Caqui, está modificando, aparte de modificar o ecosistema, tamén a paisaxe tradicional. Claro, que non é nosa, e a nosa xuventude xa non conoce o que é a nosa paisaxe, xa están acostumados a eso, e iso é terrible. E entón o que fixen foi esa peza, e dentro ten unha figura dunha rapaza que está sentada, pintada toda de cores, mirando cara arriba, como, e eu que fago aquí? Pois está na parte de dentro pintada con cerdeiras, que o que había en Ombre. O noso vallo de Jerte era aí en Ombre, segundo contan os vellos, a xente maior. E está pintado con carballos, con castiñeiros, con paxaros, que non nos damos conta de que todo eso está a desaparecer, a nosa fauna tamén, polo monocultivo de eucalipto. Entón a xente se ten que subir a un pedestal, un taburete, porque dende fora ves solo os eucaliptos, todo alrededor, e cando subes ves... Eso de dentro que é o que nos están roubando. Que estamos agochados, escondidos. Galicia está agochada con esto de eucalipto, non? As praias, ti vas pola zona de Esmelle con esas praias tan preciosas e non as ves, porque están os eucaliptos sempre diante, non? Sí, o outro día que pasamos por ali, curiosamente, é que bótanse literalmente encima da estrada. É que eu pensaba no de Portugal... É o comentario que Xur dice, un día como ardas... Horrible, o sea, que ardemos igual que pasou en Portugal hai 2 anos, non? Que os coches quedaron aí no medio, que nos pasaranos o mesmo. Sí, é terrible. Mira, e despois, ti aparte de facer todos estes traballos, ti ademais faz cursos, non? Talleres. Sí, dou clases de cerámica e además ensino como se traballa. Non cargo nada. Non das secretos, non? Non, porque, a ver, eu quero que continue esa maneira de traballar. E ademais, dándolle eu sempre digo, non digo cacharritos, denostando eso, que está moi ben, pero hai cousas que tanto se poden facer en Italia como en Pernambuco como en Brasil. Pero o noso se fai aquí, esas pandeireteiras, e a xente que ven a clase, as persoas, pois tanto fan bombeiras tocando bombo como... E pensas que estades valorados da onde? Non. Por exemplo, as institucións... Bueno, xa sei que a xente moitas veces por descoñecemento non pode valorar o que descoñece, é evidente. Pero a nivel de relacións coas institucións, de montaxe de exposicións, de divulgación do vosso traballo, etc., eso como está? A ver, a cerámica é un esforzo triplicado, porque non é igual eu sei o que expoñer a pintura, non? E metes os cuadros no coche, e expós a cerámica, o sea, eu cando expoño, que son o mellor 40 pezas, que tes que embalar, porque son super delicadas, as meto no meu Dacia, que teño, e o esforzo tanto físico como os concellos non valoran eso, non axudan, non hai axuda en canto a grazas, que hai peanas e que en algúns sitios hai peanas e podes expoñer. E eu que o fago a nivel divulgativo, encantaríame que esa exposición, que
que contar todo noso, a lenda de San Andrés de Teixido, que é a lavandeira, o que é o San Xoán, o que é a Candeloria, todas as miñas pezas enseñan eso, non? Encantaríame cando verán por toda Galicia para que os nenos a veran, a xente, pero claro, se só depende de ti o esforzo... Claro, non, eso supoño que as institucións máis, outra cousa, unha entidade, sin recursos, sin tal, pois que a mellor hai que facelo como podes. Pero eu creo que as institucións, home, debería de partir delas, penso, por lo menos facer un mínimo esforzo, no traslado de todo eso, na colocación... E montas, agora que as pezas que expuxen con algunhas de Francisco, do Museo de Esmelle, que dirixo, pois ali viñeron de Coruña... Por certo, sí, é ela a directora do Museo de Esmelle, porque a mellor moita xente non o sabe tampouco. Sí, que son xente moi traballadora e moi, a verdade que son xente moi especial. Pois, eu colaboro e axudo no que podo e, bueno, dirixo o museo. E viñeron de Coruña, que esta que se expuxo en Santiago, no Auditorio de Galicia, e si viñeron a buscar as pezas e as levaron e eu fun ali e coloquei máis ou menos o colaborei. E desde o punto de vista artístico tamén, ti crees que sigue habendo algún tipo de valor engadido hacia os homes que hacia as mulleres? Sigue habendo esa descompensación ou non? Sigue existindo eso? Sí, eso sempre. De feito, en Coruña, cando restaurei o Monumental de Sandre Bóveda, o que restaurou o Concello non, que puxo. Pero do resto da prensa, o Concello de Coruña restaurou o Monumental de Sandre Bóveda. Non facían ninguna referencia. Non nomearon a que non restaurou. Restaurouse solo aquel. Non nomeou. Jo, e se faz un traballo, pois o normal é que se diga que non fixo. Sí, o menos a autoría, sí, calquera. Moi ben. E ti, ademais, tes outras, bueno, decías ao comezo da conversa que, bueno, te interesaba o tema da pintura, que pintabas con óleo e tal, pero tamén creo que tes outra vena artística que tamén é musical, non? E, de feito, teñoche visto nas redes colgada algún vídeo de alguna canción, creo que alguna cantando con túa nai. Con miña nai sempre, desde pequeniñas, sí, que vías ali. Cantar era normal na casa. Vin ali, a mí sorprendeu, unha vez cantabas ali con unha señora maior, despois me explicache que era túa nai, e dixo, mira que bonito, que ten demencia, e a música é máxica, porque empezar a cantar e experta, o sea, se acorda das letras, e o mellor teño que empurralo un poquinho, pero lembra eso, non? Que son as cancións de toda a vida, non? Supoño, as que sabía cando era nova. De feito, unha das primeiras que colguei, porque ademais lle gusta, lle poño os vídeos, e unha era cando ela iba no carro co cabalo, con miña avoa, que era Carme das Zocas, por eso eu por eso recuperache. E a levaba ás feiras algunha vez e cantaba a canción esta, cando salí de la aldea. E despois, bueno, cantas alguna canción tamén de outros autores, pero tamén faz composicións propias. Sí. Outra preguntiña é, cantas en público, faz algún tipo de concerto? Sí, sobre todo, a ver, eu en Madrid cantaba algunha vez, en as asociacións ou cando... Pero ao chegar aquí e empezar a escribir xa en galego e como que me naceu o meu. Igual que coa cerámica achei a maneira de sacar o meu e me recoñezo, non? Pois coa escrita igual, porque eu en Madrid xa escribía. Gustábame, iba a talleres literarios, bueno, desde pequeniña. E que escribes? Poesía, narrativa? Poesía narrativa escribía máis antes, cando en Madrid. Hai moita xente, bueno, en Ferrol, co tema aquel da Semana da Poesía Salvaxe, parece que había aí me parecía moi bonito aquilo, non? De feito, creo que tuvo aí problemas, hai unhas temporadas para sobrevivir, para seguir adiante, pero, bueno, o caso é que, e é o fundamental, é que este tipo de iniciativas sirvan, non? Co Carlotti, que era... Eu aí coñecín tamén a outra persona que ten participado, bueno, a varias que teñen participado, pero David de Ferrol, a Eugenia, San Martín, sí, tamén a Roger, que estuvo outro día aquí tamén, e así alguna xente dali, non?
como se chamaba? Gemma, me parece que era. Había xente de Fene, nun colectivo que chamaban o colectivo Moraima. Ai, sí, me soa, sí, de aí conozo de feito, cando empecé en Fene, cando volvín, había un obradoiro literario, e aí conocín a Aurora Varela, que foi a que me animou a escribir en galego, porque me daba medo, digo, con faltas, digo, porque eu como non estudara, eu non collín o de estudiar. Bueno, pero ahora creo que eres unha crack. O C2. O C2. Me sinto moi fachentosa de ter estudiado. Moi ben, moi ben. Nada, pois eso, esa parte logo máis musical, poética e tal, bueno, mira, ao final o que é ser unha creativa. Atopei a maneira de expresarme o que sinto, a verdade que... E agora, tes algún taller agora mesmo? Agora non, estamos parados, porque tiñamos no Concello de Fene un taller, nos amañaran un taller para dar clases ali, con unha asociación que se chamaba Danos Tiempo, pero tiñamos unhas compañeiras que nos fixeron a vida imposible 2 anos e o Concello nos invitou a sair e estamos agora mirando Ferrol para montar e aproveitar agora cando restaurei o monumento á música de Ferrol con ese monumento Francisco donou os cartos a condición de que se creara a Escola Municipal de Cerámica e se fixo a escola. Pois agora esa escola leva un montón de anos fechada e todo o material que hai ali no Sánchez Aguilera, pois, a ver, estamos loitando un pouco porque se lle dé un uso. E, bueno, o Concelleiro de Cultura está mirando o Pontefar, está mirando os locais, que o problema dos sitios é o local. E a cerámica ten que ter un sitio... Un espazo según fijo. Fijo, porque non podes andar movendo as cousas, traballas con moito material para decorar, o material é... Pois como un taller de coche, non é igual pintar uns cochitos que amañar coches. Moitas veces, non sei se é a túa sensación, pero parece como se os concellos, moitas veces, en vez de traballar para potenciar os artistas locais, é como se andaran buscando fora e valorando cousas de fora en vez de valorar o propio, non? Eu penso que en vez de axudarnos, máis ben, en vez de sumarnos, réstanos. Eu creo que si tuvese colaboración e axuda, podería facer moitísimo traballo máis para o Concello, eu agora presentei un proxecto de Cedeira e o proxecto é, eu dou unhas clases, a mí me contratan, si sae, penso que sí, ojalá, eu teño moitas ganas. E te contratan, che pagan o que teñen que pagar e eu traballo para o Concello facendo... Ali hai un lavadoiro precioso e eu xa tan pronto vin, digo, pois aquí facer un mural sobre as lavandeiras e traballar codo a codo, que teño ganas de crear e de traballar e entón, se tes axuda do Concello, pois saímos todos ben. Claro, un tema de retroalimentarse. Claro. Pero moitas veces non se ve. Non, nin se leva a facto. Claro, poucas veces se ve. De feito, eu teño contactado con xente de diversas ámbitos artísticos e tal, e parece como que houbera en moitos sitios esa queixa común, non? De que xusto complexo polo noso. Xusto de onde eu son é onde peor me trata. Ou sabe que eso si triunfas fora, daquela si podes sacarte nas fotos, presumir de ti, pero tamén te que reconocer no local primeiro, non? En vez de reconocerte os propios. Eu, de feito, agora onde estou desenvolvendo a miña actividade en Canido, que é un sitio colaborativo, participativo e pois para cantar, canto me chaman, pois participo no agrocabaré, para cerámica me contratan. No agrocabaré? No agrocabaré, é chulísimo. Pois na horta urbana que teñen ali ao lado do centro cívico, pois fan un festival con artistas locais, e se fai unha paella comunitaria e o que se recada é para a axuda do horto de crear instalacións e cousas que se necesitan para o horto urbano. Genial, é unha idea fantástica. Sí, é ademais estupendo, porque montan ali con madeira e un escenario
E a xente está por ali no campo, Sí, en mesa... porque o outro día tamén comentábamos aquí, bueno, con Roger, de que parece que se está perdendo a esencia daqueles festivais que montaban as entidades, as asociacións, os veciños e tal, e agora ten que ser todo macro, feito por grandes empresas, grandes facturacións, e iso o que leva moitas veces é a que se esqueza o propio, non? Que se valore só de fora tamén, non? E, para min, o máis importante, que é a cultura. Claro. Que ti vas a ver un mural e, boa, que bonito, sacas unha foto, pero a ti, aparte de decir que bonito, como persoa, que eu creo que a cultura debía ser de base e algo que che dé pulo para poder desenvolverte e pois si habrá xente que é creativa nunha cousa ou que faga cerámica, outra que escriba, e todo eso, se ti ves a xente que te rodea que participa e tú podes participar, pois é o que te afecta a ti na túa vida e a xente que tens ao redor. Mira, exposicións tes algunha prevista ahora, próxima? Agora temos un traballo que era segredo. Bueno, era, dice. Cunha amiga... Deixa de serlo, non? No, agora porque vou decir, xa vai ser en setembro a inauguración. Bueno, moi ben. Con unha amiga, Luisa, que é unha persoa que quero moito e que é unha crack traballando a cestería. É unha persoa moi seria que traballa o tradicional, que leva moitos anos traballando, e entón fixemos un traballo conxunto que leva un contido, por suposto, galego. Ela dedicase á cestería. A Entón é cestería. unha especie de complemento entre o teu chollo, que é... Non é complemento, é unha fusión. Unha fusión. Entre as dúas cousas. É algo moi... O sea, é acordado entre as dúas, todo Sí, isto, traballado entre as dúas. traballamos entre as dúas. Entón vai haber un traballo do que as dúas traballamos en conxunto e logo cada unha polo seu lado. Eu vou expoñer pezas que fixen no torno hai tempo e que nunca expuxen. Algúnas que levan un colar coas asas ocas. Teño ganas de corrixar a xente. E onde vai ser? En San Sadurniño. En San Sadurniño. En que sitio? En que No espazo? Pazo da Condesa, na galería tan bonita que teñen ali. E no patio, o mellor, algo? Sí. No patio baixo non. No, toda unha galería do redor. Na galería. Sí, coñezo, sí. Se inaugura o día 1 que luns, e, bueno, haberá música como sempre nas... Igual e os niños fillas, que sempre actúan nas... Tamén cantan e tocan. Sí, cantan a zanfona e Iria toca... Bueno, tengo estudios de guitarra clásica. Genial, somos unha familia musical absoluta. Canta a zanfona, canta tamén. Genial. Pois casi apetece só escoitalo, a inauguración, a ver se podemos... E en marzo, coa de Igualdade falei, e vais expoñer a de Serea de Cores. Pero a de Igualdade de San Sadurniño. Tamén, a de San No mes de marzo, penso que xa cadramos en que... E esa era, a partir dunha cantiga que era Serea de Cores, Francisco Pérez Porto fixo as ilustracións e esas ilustracións as fixen en pintura cerámica. Unha exposición moi chula. Moi chula, sí. Fala sobre o tema da muller e... Curioso, porque un concello pequeniño, en habitantes, esos serán 1000 e pico, 2000, creo que chega, 2000, non San Sadurniño que tiña tanta iniciativa. Sí, e ademais coidan moito a cultura e o deles. De feito, a sala de exposicións é preciosa e... Bueno, o concello é maravilloso. Desexando están que se expoña. O que é a casa do concello é maravilloso. Sí, preciosa. Está en un pazo. E a restauraron agora e quedou preciosa. Un pazo peculiar, porque non é o típico pazo galego. E moitas veces o patio incluso lembra un pouco casi como se fora un mosteiro, non? Unha cousa moi curiosa, non? Especial. Que eu creo que monxas ali quedaban tamén. E ten uns xardís ao redor tamén estupendos. Sí. San Sadurniño, que non o coñeza, que se dé unha volta por ali, porque para a pena. Sí. E a nivel cultural ten o de Chanfaina. O Chanfaina, sí. Teñen iniciativas moi originais. E ademais que participa... Sí, é moi participativo. Sí, do de Chanfaina sí, seguín cousas, porque coñezo a Manolo, que foi un pouco o iniciador deso, o creador. Manolo González. E sí, ves as señoras maiores facendo a súa película, todo eso, casi é o máis bonito, porque os cineastas xa son os cineastas. A participación da xente, eso é chulo, non? Pois está genial. Bueno, como nota deixo xa na cabeza, sobre todo esa exposición do día 1 de setembro, non? A xente que escoite isto despois, e estiña vindo agora, pois tamén que tome nota que seguramente vale a pena.
Se queredes encargar algún tipo de traballo a Carmen, xa sabedes, a través das redes sociais, creo que ven aí os datos, correo electrónico ou mensaxería, ou que calquer traballo, pois para bodas, facer as figuras das bodas, en cerámica... E para ver traballos teus, a parte das exposicións, tes algún local, algún sitio? Teño na casa, teño un obradoiro na casa que teño un fallo grande e normalmente onde traballo é aí. E logo estou para facer unha página web que está o pobre Isma, un rapaz que traballa en eso, esperando que lle faga as fotos, pero estou así un pouco desganada con eso. Pois non sei. Bueno, eu por a experiencia que teño das páginas web, claro, o problema xa despois de facelas é mantelas e todo. Claro, non, bueno, e ela vai manter, pero teño que sacar fotos, é moi traballoso, colocar as pezas... e sacar... Podes aproveitar alguna exposición tamén, non? Sí, sí. Non, de eso teño material, pero sí que teño que sacar fotos das pezas e... Moi ben. Bueno, o que dicíamos antes, estamos aquí diante de unha escultura única, prácticamente, porque só hai dous escultores que A practican miña maneira de traballar é única, porque eu non pego nada, fago as esculturas e todo é a base de voltear e cando vedes as pezas que teñen figuras non son pegadas. Entón, esa maneira de traballar é única. Guste ou non guste. E animar tamén a un concelleiro de cultura, alcalde, que enseña, alcaldesa, que nos poda ver aquí, home, que tamén, que se mueven un pouquinho e tiren que está esa colección máis gardada de artistas locais, además unhas coleccións moi interesantes porque son coleccións de mulleres vinculadas tamén á tradición galega e a todo isto que eu creo que é moi bonito de facer rolar iso por país, non? Pois sí, a verdade que... Así que, bueno, a ver se por lo menos esta conversa vale para algo, ainda que seña pouquiño, non? De se hai alguna chamada interesándose, non? Por o tema. Moi ben. E non nos deleitarás con algunha cancionciña, porque vexo que trouxeste un instrumento. Claro. Mira, teño, últimamente estou facendo poesías pequeniñas e lles poño músicas, chamo microcancións. E hai un libro últimamente, hai 2 meses ou algo así, un amigo, Marcos Lorenzo, editou un libro que se chama Obras Públicas. Fantástico o título. Pois ha caído para saber o que aconteceu nestos 2 séculos. Eu, cando lín, dixen, me vin retratada en canto a pensamento, o que é como unha aclaración con todos esos artigos destos últimos anos que fixo na revista Novos Tempos e noutras, e con artigos pequenos, e é o que penso que nos aconteceu en estes últimos tempos, o desvarío que tuvemos, un pouco desleixo que temos polo noso, a rapidez co que chegou aquí o consumismo e todo, e este libro é fundamental para Obras Públicas. Obras Públicas, de Marcos Lorenzo, así que, si queredes, xa sabedes. Pois con este libro nos invitou a unhas amigas e a min a presentación e a min a cantar, entón, pois, de un artigo pequeno, fixen un artigo que me encantou, fixen unha canción que se chama Heroe de Rúa, que Marcos fala de... conta, vou poñer isto aquí, pois la memoria. Entón, con este artigo fala dos heróis que nos veñen de outros sitios, que pensamos nestos americanos que fan estas, que explotan, e bueno, estas películas que temos, e ele fala dos verdadeiros heróis que temos ao noso redor, non? Dos traballadores sociais, da xente que traballa nas asociacións un pouco altruistamente e que nos nutren desas cousas boas, desa bondade. Hai un mundo funcionando por aí, altruista, o que dices ti, de entidades, asociacións que non saben na prensa, a maior parte das veces, e que son moi importantes. Pois para ele esos son os heróis, non? E esta en particular era para o amigo Luís, que foi unha persoa que traballou moito no inferno nas asociacións, e ele
quiso falar un pouco deste país. Entón, a mí me tocou o corazonciño e fixen esta canción. Ai, que non é esta. Pues estos son cancións, Nada, dá para un concerto todo isto, Pois esta se chama Heroe de Rúa e a fixen cun artigo de Marcos. Sí. Dale, dale, dale. Ser fotografar que aniñan as niñas dos e dos anciáns, verse para os emigrantes, rede acolledora, tú, maltrato exponencial, estimulantes pílulas proactivas da vida social, sanadores de fendas da sociedade. Camiñaba pola rúa entre acenos de apuro, sorteándote nun tempo sen medida, enfiado en sorriso, empatizándote. Cariño meu, canto daría por te cruzar outra vez na rúa, agora sí, coa lección aprendida, e todo vagar do mundo canto daría, canto daría, canto daría, canto daría. Maravilloso. Hasta ahora, a ninguna conversa, tivemos música. Eso que hubo músicos, pero Pues non mira que vinieron ben. para quitarla, así que genial, genial. Moi ben, pois moi ben. Pois se Así queres... que, ainda encima, pois, digo que aparte, claro, xa falábamos antes, que tamén escribías, o sea que faz adaptacións tamén, de En esta narrativa a poesía, non? A En canción. este caso, porque era a presentación para o libro, entón Claro. eu non sabía nada. Claro, foi unha sorpresa Sí. seguramente moi agradable para él. Pois sí, foi unha presentación, aparte de miñas compañeiras. Claro, sí, sí. Mira, pois agora algo que acontece agora. Sí, a ver. Amor á altura. Esta é, bueno, teño dúas así microcancións, se che parece. Sí, sí. Esta é algo que acontece agora nas relacións, que non sei que pasa. A ver, conta. Anda todo O mundo escoitamos. a xente moi asustada, non sei que pasa. Pero, Pois sí. a ver, di. De atocar el avión que perdiches en ningún día, podería seguir o camiño sen mirar atrás, malia que nunca serei a mesma sei non é, devolveme a luz. Agarrarei cada viva prendida a que pase un ciclón, para que borre este amor. Nun camiño de penas non podo levar os meus tacóns, e non contemplo outra vez
genial, está fantástica. Pois moi ben. Bueno, como estamos xa chegando á hora, porque a última remato cantando. No, como se queres cantar dúas, pero bueno, quero decir que tampouco nos vamos a estender moito máis. O sea, pois, bueno, ao rematar de a canción, bueno, facemos unha pequena despedida e xa tiramos hasta a outra. Que seguramente haberá a oportunidade de, agora que sabemos tanto das exposicións como da túa faceta musical, pois ao mellor aparecen por aí cousas para facer, non? Bueno, encantada. Pois veña, dalle. Esta se titula Rúa Alegre, é unha microcanción. Sí. E é unha canción que saiu a partir de un bolso de deseño. Que houve unha broma aí cos amigos e saiu esta canción e metín o de bolso. E é Rúa Alegre porque é unha rúa de Canino. Ah, moi ben. Genial, moi ben. Mira que hoxe tivemos unha conversa un pouco especial, porque, claro, este apartado musical non o tivemos aquí. Nada, encantados. Non sei se ao mellor queres contarnos alguna cousinha máis que quedara aí pendiente. Falarse, falamos... Sí, bueno, falamos un ratín así. Poderías ao mellor falar... Que moitísimas grazas. Nada, no, home, por favor, grazas a ti por vir hasta aquí, desplazarte, e ter aquí isto. Eu, intento tamén colaborar difundindo un pouco cousas da xente, non? Que fai, e dándolle valor tamén a toda esta xente, porque moitas veces non se les dá o valor que teñen, non? Tanto no teu caso como no de outras persoas que pasaron por aquí, que o que se necesita e sempre é o que intentamos transmitir é valorar o propio, difundilo e apoialo, porque ao final, se non apoiamos o propio, que somos? Claro, o propio, e ademais que contar que a xente cando ven aquí, mira, agora co do Monumento á Música, e que a xente chama ao Concello dando as grazas por terlo restaurado, a min a xente pasaba agradecida, a xente se fai selfies, fotos, todo. Jo, que... Ves que e é románico, é o noso. E poñerle cara tamén aos nosos artistas, que moitas veces sí, ves a súa obra, pero detrás desa obra hai persoas, hai creadores, e eu creo que é bo identificarlos tamén visualmente, que a xente vexa quen son, non? Porque ao final todos somos individuos e detrás das obras sempre hai persoas, e hai persoas que traballan e hai persoas que crean. Entón é un pouco isto, non? De este grauiño de area, a xente que cheguemos, pois a ver tamén, se tamén colaboramos e axudamos un poquinho. A primeira peza que enseño aos alumnos é chifre. Aí podedes ver que preciosidade, que preciosidade de pezas, así, por cor, por flores. Por aquí. Sí. Precioso. Esa é a primeira peza que enseño a traballar de verano. Moi ben. Oh, que maravilla. Bueno, Dios mío querido, xa encantado e super agradecido. Que guai. Precioso. Esta é Rosalía. Ben se ve, maravilloso. Genial.
Bueno, pois moitísimas gracias. Grazas a ti. Simplemente decirvos que para o mes teremos a Xoán Antón Pérez Lema, que, por si non o sabedes, bueno, é un abogado da Coruña, bastante conocido, foi director xeral de Relacións Institucionais no Bipartito, e ten tamén outra faceta que foi un pouco o creador dunha asociación de consumidores contra aquela agresión dos bancos con aquelo das preferentes e dos dereitos dos consumidores aquí en Galicia. Entón, tamén hai que un pouco nesta xente diversa que imos traendo, pois traer tamén a quen defende desde o punto de vista judicial contra as grandes corporacións e os grandes bancos os usuarios, a xente da pé. Entón, bueno, son temas que non teñen nada que ver ao final, pero que todo é importante, todo suma e trátase de estar coa xente, coa xente do común, porque ao final iso é o que fai pobo e o que fai identidade e o que fai que de alguna maneira recuperemos ese orgullo propio, que moitas veces parece que nos falta. E se non hai eso, pois veñen cousas como esta, de Altri, e outras moitas cousas, outras moitas agresións que temos, e o valor común tamén dá valor aos nosos artistas. Espero que a partir de agora, unos pouquiños máis, destes que vais a visualizar isto, pois teñades en conta que temos unha grande artista que está aquí ao pé de Betanzos, aí en Fene, e que, bueno, non é só para a xente daqui, senón de todo o país, e que contedes con ela para facer encargos particulares, as institucións para facer exposicións, obradoiros, etc. Porque os artistas, aínda que ela fai estruturas con aire dentro, non viven do aire. Bueno, somos autónomos, a palabra autónomos sempre me fai moita gracia, digo porque é autonomía. Bueno, ahora chaman de, como se dice? Chaman de emprendedores. Bueno, algún dice, oye, non me queda máis remedio, vou emprender, non? É así. Bueno, pues nada, moitísimas grazas. Eso, xa nos veremos por aí adiante. Veña, grazas a todos. Chao.